buenos días, compañeros y compañeras. Me llamo Carmen Freire Cruces y vengo desde Galicia, desde otra de las organizaciones de la Vía Campesina. O Sindicato Labrego Galego. A alimentación, como ben sabedes, todas as persoas que estamos aquí, é unha arma, é unha estrategia de dominio dos povos. É unha arma de dominio que os ministros e ministras aquí reunidos saben moi ben a quen quere poñer ao servicio para que sirva esa arma. É unha arma de dominio que nós, as labregas e labregos, que nós, a cidadanía en xeral, tamén estamos aquí para contestar e para decir que ca nosa forza, ca nosa loita e cas nosas propostas se van a topar precisamente estes señores e señoras do poder que siguen a querer defender unha PAC para despois do 2013 que siga supoñendo dominio non só sobre a agricultura, non só sobre os labregos e labregas, sino sobre toda a cidadanía por esa estrategia fundamental que poderemos comer a diario, poderemos traballar na produción de alimentos e poderemos, por tanto, ter unha sociedade xusta e igualitaria que non dependa do que únicamente do negocio das multinacionais e da súa especulación. A nosa loita, compañeiras e compañeiros, a loita pola soberanía alimentaria é unha loita de liberación dos povos no seu conxunto. E, ademais, é unha loita que a mí sempre me gusta decir que é a loita do sentido común. Sabedes por qué? Porque parece que o sentido común, que é o que menos teñen precisamente estas persoas, porque sirven a calquera dos poderes, menos o sentido común dos povos, se tiveran sentido común, e aquí hoxe vimos a darlle unha demostración do que pode ser ese sentido común, sabedes que terían que estar empezando a falar aí dentro. Terían que estar empezando a falar de que nesta Europa, na que tanto temos, na que tanto producimos, terían que empezar por regular, porque a poboación europea non queremos producir os labregos e labregas para que logo trafiquen cos nosos alimentos, para que logo fagan dumping no terceiro mundo chamado e tamén neste primeiro mundo chamado. Eso é por onde teñen que empezar. Porque a cidadanía así o pedimos, porque non queremos producir para os seus excedentes, para que logo fagan co diñeiro público que todas e todos nós pagamos do noso peto, para que logo ese diñeiro invirtan en subvencionar as multinacionais que fan dumping e que fan ademais morte alá e acá, do outro lado do mundo e neste mundo tamén.